Benvidos e benvidas. O Museo Universitario Adomus do Mitreo abre as súas portas e faino logo de anos de duro traballo para satisfacer unha triple necesidade: investigación, docencia e divulgación. Foi a finais do milenio cando a Universidade de Santiago de Compostela decidiu asentarse a carón da Catedral e da Muralla de Lugo, adquirindo o Pazo de Montenegro. Coincidindo co proceso de recuperación do casco histórico da cidade, creouse a Casa do Saber, coa vocación de dotala dunha programación cultural estable a través do convenio Lugo Cultural. A USC estaba chamada a realizar unha contribución decisiva á recuperación do núcleo orixinal da cidade para a cidadanía. Os necesarios traballos de excavación que se realizaron no soar do antigo Pazo de Montenegro sacaron á luz varios dos grandes tesouros do lucus romano. Unha domus que se vai estruturar en lo que é planta baja e primer piso. Isto é debido a que se vai construir en esta pendiente topográfica de caída hacia a cuenca del Miño. É unha casa, un exemplo de arquitectura del arquitecto Vitruvio. A partir del año 212-218 después de Cristo, época del emperador Caracalla, va a tener una gran reforma. En su planta baja se va a hacer una gran reestructuración encaminada a albergar en su primer piso un mitreo. Es de las pocas arquitecturas mitraicas que tenemos en España. Conservamos lo que sería su nartes o su entrada principal, su nave central. Está jalonada por estas pilastras que vemos aquí en primer término, que servirían para albergar las pilastras de madera verticales que con las horizontales harían la cubierta del propio mitreo, y nos faltaría lo que serían los bancos corridos donde los fieles se sentarían, se recostarían para hacer ese banquete ritual de la época mitreo. O primeiro proxecto expositivo centrado na exhibición de materiais da época romana acabouse de confeccionar en 2013. O xacemento incorpórase nese momento á rede de museos romanos do Concello de Lugo e pasa a converterse nun dos espazos máis relevantes polo número de visitantes que recibe. Queremos colaborar tamén neste caso pois, coa Universidade para potenciar pois, todo aquilo que temos para seguir potenciando a rede museística do noso concello, que independentemente quen poida levar a gestión en cada momento, se trata dunha rede museística, dunha cidade que pon en valor pois, estes máis de 2000 anos de historia, que pon en valor todas as épocas que tuvemos e que ademais temos a gran sorte de poder ter esta rede tan nutrida, tan rica no casco histórico da cidade e que ademais están musealizados in situ, é dicir, ali estuveron habitando e vivindo pois, os nosos ancestros na nosa cidade fai máis de 2000 anos. En 2016, a USC decide transformar este xacemento no Museo Universitario Adomus do Mitreo, para dotalo dunha dimensión investigadora, sen renunciar, por suposto, á vertente divulgadora, que mellorará ao termos un coñecemento máis certo do noso pasado. A Universidade considerou que era a súa obriga completar a musealización dos restos sen limitarse ao período romano, o que supón o aumento da superficie visitable coa que conta o museo, incorporando unha nova sala na primeira planta do edificio da Casa do Saber. A Universidade de Santiago de Compostela, no seu proxecto de creación do Museo Universitario de Domus do Mitreo, pois leva investido a todo momento alrededor de 200.000 euros no que é a ampliación da superficie musealizada, na súa mellora de medios técnicos e na súa mellora tamén das condicións de accesibilidade deste museo. Para facer este museo accesible ás persoas con discapacidade, por unha banda, mellorouse o acceso ao que é o segundo andar, que é unha zona que ahora se amplía, que se pon de novo a disposición do público que visite o museo, para cal fixose necesario, pois, dotar de un mecanismo que permita que a xente con discapacidade que vaya en silla de rodas poda chegar a este segundo andar. Por outra banda, tamén en colaboración coa ONCE, tamén se mellorou a disponibilidade de pezas para que persoas con discapacidade visual podan disfrutar da experiencia do museo e teñan pezas que podan tocar, a parte de sinalización en braille para mellorar a súa comprensión do que visita o museo.
Nada disto sería posible sen que se puxese en marcha o que hoxe pode entenderse como un exemplo de colaboración institucional. En este sentido, he de agradecer a sensibilidade de Concello e Deputación de Lugo, da Secretaría Xeral de Cultura da Xunta de Galicia e do Banco Santander, institucións todas elas que achegaron non só recursos, senón tamén ideas, para que hoxe a USC poda completar no seu Campus Terra este gran soño.